¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión Ferrol. Hoy queremos dedicar estos minutos a hablar de educación y es que estamos a punto de iniciar el mes de junio y ya saben, bueno, pues que corresponde hacer balance ahora de lo que han sido estos cursos, el curso escolar y sobre todo especialmente en los centros de Ferrol, de la comarca de Ferrol. Por ello, hoy nos acompaña en el plató el presidente de la Federación de Asociaciones de Padres de Alumnos en la comarca, en Ferrolterra, Javier Sánchez. Muy buenas tardes, Javier, bienvenido, ¿qué tal? Hola, muy buenas tardes, gracias, bien recibido como siempre. Bueno, decía yo que estamos en una época quizá casi de hacer balance, ¿no? Porque el mes de mayo está casi terminando, se abre el mes de junio. Coméntanos, Javier, cómo habéis vivido este curso que casi finaliza, ¿no? Desde la Federación de AMPAs Ferrolterra. Bueno, pues este curso foi un curso como xa preveíamos, non? Que estuvo marcado polos recortes, sobre todo recortes dende a Consellería en materia de apoio á diversidade, de apoio ás necesidades específicas do alumnado, non? É un curso que se está intentando implantar al 11, se está comenzando a implantar al 11, como xa sabíamos, a 11 é unha lei que discrimina moitísimo, que elimina, digamos, o apoio á diversidade, é unha lei que nos estamos padecendo. Entonces, non se vai rematar ben o curso precisamente por iso, non? De xeito temos agora xa as probas de revalida, as primeiras probas de revalida da 11. Bueno, unas pruebas que sin duda, Javier, han levantado polémica. ¿Qué propone la Federación de AMPAs de Ferrolterra en este sentido, ¿no? En el sentido de, bueno, ver cómo el alumno está evolucionando académicamente, ¿no? Porque vemos que vuestra posición respecto a la revalida en principio es contraria, ¿no? Es de rechazo, ¿no? Sí, a ver, nosotros non estamos en contra de que se fagan evaluacións diagnóstico como existían xa na lei anterior. En cuarto de primaria había unha proba de evaluación diagnóstico que se facía nos centros educativos con unhas pautas que facían os propios docentes, o equipo de orientación, e valoraban as necesidades dos nenos para poder despois traballar en función desa evaluación diagnóstico. Este tipo de probas que se implantan na 11 son completamente diferentes. En principio son probas que veñen marcadas con os criterios de avaliación, non son para valorar as capacidades dos nenos, sino un determinado coñecemento en determinados contidos. Entón, son probas para valorar os coñecementos en determinados contidos dos nenos de terceiro de primaria. Estamos falando de nenos de terceiro de primaria, nenos moi pequenos, 8 anos, 7, 8 anos. Estamos falando de que estas probas veñen elaboradas externamente, de fora, que son para todo o mundo iguais, non son probas que non valoran realmente a cada neno en función das súas capacidades, en función da súa situación, non teñen en conta os entornos onde se van facer esas probas e, aínda encima, as van a avaliar profesores externos ou alleos ao propio neno. Neste caso, esta primeira proba que se vai facer van ser profesores diferentes os que dan a decir, se elimina totalmente o coñecemento do alumno que ten o profesor para facer a valoración. Esta valoración o único que vai facer é que un neno nun só día ten que xogarse, digamos, a súa valoración cara ao futuro, non? É dicir, non é unha evaluación diagnóstico como a que nos queremos. Por lo tanto, nós temos unha posición totalmente contra este tipo de probas porque non aportan nada bon e o único que fan é estresar o propio neno e, encima, crear unha situación. Este tipo de probas vai valer tamén para valorar aos centros en función dos resultados, van a determinar que os centros están mellor ou peor preparados e van a premiar ou a dotar aos centros que mellores resultados teñan para que facer centros de excelencia. Con isto que se vai conseguir? Non solamente que os centros con un alumnado con maiores problemáticas vai ter peores resultados e vai estar máis desatendido, sino que vai producir tamén que, digamos, o profesorado durante todo o curso se vai dedicar a preparar o examen. Entón, o curso de terceiro de primaria vai ser un curso de preparación para un examen e para determinadas materias, como aquí só se valoran coñecementos en competencias matemáticas e en lingua, o resto de competencias como ciencias naturais ou, digamos, o entorno, o coñecemento do medio, música, outro tipo de materias se van deixar de lado, porque se eu me vou xogar o meu futuro como docente, a miña valoración como docente nun examen que non vai medir esas capacidades, pois non as vou preparar. Eso é o resultado. Nos esperamos que, digamos, a profesionalidade dos docentes, a implicación,
non produzca eso, pero o normal é que suceda. Todos sabemos en que consiste o segundo de bacharelato antigo COU, preparar a selectividade. Bueno, pois ora, cada reválida vai significar un curso para preparar un examen, o cal vai crear un prexuicio na calidad educativa enorme. ¿Apostáis, Javier, más bien por esos controles, digamos, entre comillas, de toda la vida que se iban produciendo progresivamente y quizás no todos tan concentrados en unas mismas fechas, ¿no? Evidentemente, nós apostamos pola evaluación continua, polo coñecemento do docente do propio alumnado, pola, digamos, formación do alumno en función das súas capacidades, en función das súas circunstancias específicas, e apostamos por unha evaluación diagnóstico para coñecer como vamos evolucionando, e para aportar os medios ali onde se necesiten, pero non reválidas que o único que van valer será solamente van valer para clasificar centros e clasificar alumnos. Este alumno non reúne os requisitos necesarios para continuar por esta línea de excelencia, vamos levar a esta outra línea, e vamos xa dirixindo dende edades tan tempranas o alumnado a unha determinada formación en función dos resultados dunha avaliación que, vamos, é totalmente injusta, porque vas a someter a unha proba dun día o traballo de todo o ano ou de 3 anos incluso, ¿no? Bueno, estamos hablando, Javier, de una ley que viene desde el gobierno estatal. Vosotros, bueno, intentáis de vez en cuando pues tener contacto con el gobierno más próximo, que en este caso quizás sea, bueno, los concellos, lógicamente, y también la Xunta de Galicia. En este sentido, y hablando de este tema de la rivalidad, ¿tenéis previstos desde FEAMPAS, Javier, tener alguna reunión con, digamos, algún tipo de administración pública? A ver, nosotros xa nos reunimos, xa les pedimos que non se aplicara al 11 a Xunta de Galicia, a Consellería, nos reunimos cos órganos administrativos, ca Xefatura Territorial, ca Consellería, tanto dende FEAMPAS como dende AMPAS Galegas, a organización a que formamos parte, e nos estamos demandando que al 11 non se aplique polo menos este tipo de medidas, este tipo de probas, este tipo que non se aplique porque non é xusto. E máis, vamos a avaliar unhas probas que van ser estas cun currículo que ainda non se está aplicando. É dicir, o currículo da LONCE ainda non se está aplicando e as probas están en función dese currículo. É dicir, toda a formación que tiveron estes nenos en primeiro, segundo e agora en terceiro non está relacionada ca proba que van ter, basicamente. É dicir, desta avaliación, esta revalida. Entonces, nós o que estamos exixindo á administración que non aplique de momento esta lei, porque ademais nosotros creemos que é unha lei que tense que derogar, sexa como sexa, e nos vamos a seguir traballando e lutando, como levamos dende o principio, onde que se sacou no primeiro anteproxecto de lei, que é unha lei que non ten consenso, unha lei na que non contaron nin coas familias, nin cos docentes, nin con ninguén, é unha lei unipartidista que, sexa como sexa, nos queremos ou pretendemos que se derogue no seu momento. Sin duda una ley que afecta, en este caso, a todos los centros a nivel general, Javier, pero te voy a preguntar ahora por diferentes casos que ocurren en centros educativos de la comarca de Ferrol. Antes lo hablábamos, antes de empezar, por ejemplo, ese colegio de educación infantil y primaria del Isaac Peral. Estáis en principio en desacuerdo con esa preferencia de matrícula para el colectivo de militares, ¿no? ¿Creéis que se está incumpliendo una ley ahí, ¿no? Claro, bueno, nese caso concreto, a lei, a 11, non modificou o criterio que tiña a LOE, que é o criterio de escolarización en función dun baremo. Hai un baremo establecido para escolarizar aos alumnos sostidos con centros públicos. A propia lei orgánica, a 11 agora, a LOE, a 11 é unha lei que reformou a LOE sigue vixente, non? A LOE establece que ten que haber un baremo para escolarizar, para garantir o dereito á igualdade no dereito á educación, o sea, garantir a igualdade no dereito á educación, e a LOE establece os criterios preferentes. O criterio preferente será ter irmáns no centro. Despois vai establecendo unha serie de criterios con unha serie de puntos que hai que baremar. Por unha razón allá ao noso entendemento, aquí no Colexio Público Isaac Peral, que é un colexio que pasou de ser de propiedade ou titularidade da Armada a ser titularidade pública, aínda que o centro, digamos, as instalacións son propiedade da Armada, pero hai un convenio, en ese convenio se establece que os alumnos fillos de militares que estexan destinados en Ferrol ou que teñan domicilio en Ferrol teñen preferencia absoluta sobre o resto. Esa que se aproba cunha resolución administrativa, que é unha normativa de rango inferior, non solamente a lei, sino ao decreto que desenvolve, a orde ministerial que desenvolve este decreto, a orde, digamos, a orde da Xunta que desenvolve este decreto,
E unha lei inferior non pode conculcar ou non pode contradecir o que di unha lei superior. Por lo tanto, o que se está facendo neste centro educativo é unha, digamos, ilegalidade, porque se está matriculando en contra de lei. Nós temos unha demanda, porque isto xa aconteceu durante varios anos, nós o ano pasado denunciamos a situación, non nos fixeron casos, un neno que tiña irmás no centro con un baremo moi alto quedou fora. Hai un recurso contencioso administrativo presentado, estamos á espera desa resposta e se continúa este ano, se volve a matricular do mesmo xeito. Nós xa presentamos un recurso como Federación de AMPAs contra esa matriculación porque creemos que se incumplen a legalidade, é dicir, os dereitos fundamentais, incluso da propia LONCE, non? Que os mantén. Pero neste caso, un caso concreto, temos negociado xa que a xefatura territorial, temos negociado que a xefatura de inspección. En todo caso, non nos atenden, entonces teremos que ir polos tribunais e non hai outra maneira. Pero nos parece de todas maneiras un despropósito absoluto, non? Habéis detectado, Javier, bueno, pues demandas en este sentido de padres o familias para que cambie esa, digamos, ese criterio, ¿no?, de matrícula. Home, evidentemente, primeiro, as familias que quedan fora protestan, evidentemente, non? Porque se ti vives na zona de influencia do centro, vives enfrente do centro, tes un fillo, tes dous fillos e un deles está matriculado no propio centro e queda fora porque pois veu xente de fora que ten o seu dereito a escolarización, que nós non temos nada ni en contra dos militares ni en contra de ninguén, por suposto, pero claro, que chegan e teñen preferencia para matricularse aí, eu teño que levar a un fillo a un centro e outro, pois evidentemente protestan, e claro, xa non é que protesten, con que haxa unha persona que quede fora por ese motivo, temos que defender os seus dereitos, é dicir, nosotros primeiro os dereitos das familias, non? En este caso, aínda que haxa xente que poda estar a favor deso, nós non podemos defender a discriminación baixo ningún concepto, vamos. Bueno, seguimos hablando de problemas concretos, Javier. El otro día lo hablábamos aquí en el espacio informativo de Televisión Ferrol, ese problema que se ha dado en el colegio de Esteiro con una persona que desde la asociación, con una docente en este caso, que desde el AMPA del colegio no se consideraba apta para dar clases, un problema que se fue, digamos, manteniendo a lo largo del curso, ¿no? Y lógicamente ahí la Federación de AMPAs de la comarca también ha puesto su preocupación, ¿no?, e su atención, ¿no? Sí, aí, máis que un problema, non é un problema co docente, o docente é unha persona, un traballador que ten unha enfermedade, e como todo hai que respetar os seus dereitos, ten que ter, é un problema, digamos, co criterio que ten a administración para solventar este tipo de solucións. O criterio é o criterio que nós levamos denunciando dende que comezou a crisis, nós estivemos dicindo, o dixemos xa sempre, non? Non queremos que a educación pague as consecuencias da crise, non? A crise económica non pode ser a razón de eliminar calidade na educación. E neste caso, son criterios puramente económicos. Non é que o digan os pais ou as nais, é que realmente esta docente, desgraciadamente, padece unha enfermedade, un problema, cal sexa, non é cuestión de entrar na súa vida privada, nas súas condicións, pero que non lle permite dar as clases como ten que dalas e atender aos nenos como ten que atendelos. É unha persona que está atendéndonos de primeiro, de primario, é dicir, nenos moi pequenos, con 6 anos. E non ten neste momento, pola razón que sexa, ou pola desgracia que teña, ou pola situación que sexa, non ten a capacidade para poder estar aí. Isto foi recoñecido porque foi dada de baixa. Sin embargo, esta persoa, dende a Consellería, nun momento determinado do curso, obligouse a coller a alta. Ela colleu a alta, volveu, e volveu nunha situación aínda peor. Houbo protestas, houbo demandas, houbo unha presión moi forte por parte das familias, e volveron a dar a baixa. E agora están dicindo que esta profesora se vai incorporar de novo ás clases en xuño. Dicir, a razón exclusiva para que reincorporen esta persona ás clases en xuño non é porque xa teña a capacidade necesaria, que a mínima, non? Que dicir, pola súa enfermedade, dicir, que este curada ou que este solucionado o seu problema, sino que agora o que facemos é dala de alta, mandar ao profesor sustituto ao paro, evitamos pagar un soldo, e esta persona para o ano que ven comeza o curso con normalidade. Cando esta persona non temos nin as garantías, e sabemos, ademais, que non está apta para dar clases con nenos tan pequenos. Entonces non se pode permitir que se lle tome o pelo así a xente, é dicir, esta persona necesita, tanto o traballador como os nenos, necesitan a garantía e a seguridade de que se respetan os seus dereitos. Esta persona, ao mellor, habería que pasar os controles médicos e inspeccións adecuadas, non sei se tería que xubilarse ou non, a razón, tal e como está a situación, o que non se pode baixo ningún concepto é deixar aos nenos en mans que non están capacitadas para atendelos,
porque estamos conculcando un dereito fundamental que é o dereito á educación. Entón, temos que mirar a forma de que os dous dereitos queden perfectamente conxuntados. O dereito do traballador a que se respete a súa incapacidade e o dereito dos alumnos a ter unha educación de calidade e das familias a ter garantías de que esos alumnos están atendidos correctamente. Eso non se está dando por cuestións puramente económicos. Hablabas antes de la administración pública, Javier, hasta 8 escritos, si no tengo yo mal esta información, se ha enviado a la Xunta de Galicia y parece que o no hai respuesta, las respuestas son vagas, ¿no? É certo que as familias dende o primeiro momento están solicitando información e solicitando resposta por escrito á Consellería, tanto a Inspección Educativa como a Xefatura Territorial como a propia Consellería de Educación, e ningún desos escritos tivo resposta. É dicir, o mínimo que se lle pide á Administración é que cumpla ca obriga legal que ten de respostar por escrito as demandas por escrito. En este caso non se fixo. E non se fixo por qué? Porque utilizo o que chamamos silencio administrativo, cal é un recurso para dar a calada por resposta. É o que está facendo a Consellería, ao cual nos parece unha absoluta falta de resposta, falta de respeto tanto ás familias como aos profesores, como aos traballadores, como a todo o mundo. É dicir, os problemas hai que solucionarlos cando xurden, non calar e deixar que pase o tempo e despois xurden problemas moito máis graves que non teñen solución. Y por lo tanto, Javier, ahora la previsión es que en el mes de junio esa profesora, esa docente se reincorpore al centro. Parece ser que sea pretensión, parece ser que eso, nosotros vamos a luchar contra eso, si non está. Nosotros necesitamos os informes médicos que a capaciten. Non sabemos que non é así, porque temos información directa, tanto da propia docente, porque sabemos perfectamente como é a situación, e sabemos que non está en condicións aínda de volver a dar clases. Bueno, Javier, en estos minutos hemos tratado solo algunos de los problemas o situaciones que se están dando en el ámbito educativo en la comarca. Algunos de estos problemas los habéis tratado en anteriores jornadas en esa campaña electoral, ¿no?, que hemos tenido aquí en la comarca de Ferrol con diferentes partidos políticos que pues van a contar con representación en el concello. Bueno, ¿cómo ves este nuevo panorama político, Javier, de futuro, al menos aquí en la ciudad de Ferrol? Y cuál va a ser un pouco vuestra hoja de ruta, ¿no? Bueno, nosotros xa, efectivamente, antes das eleccións, solicitamos reunións ca maioría dos partidos e grupos políticos que se reúnen a nivel Ferrol, a nivel comarcal, non? Pretendíamos expoñer a nosa idea do que o que ten que ser a acción municipal no eido educativo. Nosotros elaboramos un escrito con 16 puntos do que nós considerábamos o que era a actuación municipal. Sabemos que o Concello en materia educativa ten unhas competencias limitadas, pero tamén creemos que os concellos son as administracións máis cercanas ao cidadán, entonces como máis cercanas tamén deben ser as administracións que, aínda que non teñan competencias directas, poden servir como vía de comunicación e como medio de reivindicación e reclamación para a mellora desa situación educativa. É dicir, nós plantexamos eso, nos reunimos digamos, con 6 grupos, con casi todos os grupos que se presentan en Ferrol, máis algún da comarca, e nos elaboramos ese documento e, bueno, pois parece ser que hubo un bon entendemento e a maioría dos grupos políticos, todos, estiveron de acordo na maioría dos puntos con nós e que se iban a aplicar. Agora, neste novo panorama político, que non son eu quen teño que valorar, porque nós somos unha organización na que moi heteroxénea, hai xente que defende o ensino público en todo o espectro político e nós o que defendemos o ensino público, así que a partir de aí vamos ahora a comenzar a que se apliquen esos 16 puntos relativos, digamos, ao Consello Escolar Municipal, digamos, a escolarización do alumnado, ao mantemento dos centros, ao tráfico ao redor dos centros, a utilización dos centros educativos en horas non lectivas, as actividades extraescolares e complementarias, todo este tipo de puntos, esas exigencias que temos a ese nivel, que a maioría dos grupos, ou todos os grupos políticos estiveron de acordo con nós vamos agora a presionar para que se implementen, xa que estiveron de acordo antes das eleccións, agora que pasaron as eleccións, goberne quen goberne, nosotros vamos a estar aí para que eso se implemente e conseguir a mellora da calidad educativa en Ferrol e na comarca. Pues sin duda, un panorama al que estaremos atentos a ver hasta qué punto se cumplen esas reivindicaciones. Bueno, presidente de la Federación de AMPAs de Ferrolterra, Javier Sánchez, un placer volver a tenerte aquí esta tarde. Moitas gracias, un placer é meu. Moitas gracias. Muchas gracias a ti, Javier, y gracias a ustedes también por estar siempre ahí. Ya saben que este y otros programas los pueden volver a ver en nuestro canal de televisión a la carta de YouTube. También nos pueden seguir por Facebook y en directo en la página web tvferrol.es. Gracias y buenas tardes.